A pregunta, vaya. Marilyn, ti queres a ovella de Viriato por esposo? Ei, Marilyn! Che! María Ares, queres por esposo a Viriato Mariño? Eu? Estás collendo unha manía. Disfrazo como queires, pero no fondo tes medo. Pensas que xa non che quero? É que non é iso. Pero oxalá amanecera casada. Ves? Por favor, non te enganes a ti mesma. Queres casar, pero a boda é superior a ti. Eu non me desmaio por capricho. Pero falo. É un xeito inconsciente de rexeitarme. Puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Todo isto é para preguntarte se queres casar comigo. Queres casar comigo? Non vou querer. Tamén podedes casar por poderes. Tamén. Así non tes que estar pasando a presión do sí e xa está. A min parece má solución. Pero ti estás de broma, non? Como vai casar outra parella por nós? Pero... Que, Carlos, que dis? Pero vos estades falando en serio, entón? Aló. Así, non me che? Xa. Libremente en nome de María Ares. E ti, Carlos, pois asinas libremente e máis en nome do Viriato Mariño, xa. Marcho o avión. Ala. Ala, boa viaxe. Ei, rapaces! Viva os noivos! Home, vai contento, Lizardo. Me sigues dando así a vasoira, ainda me vas mandar coas fanecas. Perdón, Melgacho, que levo uns días que... pa qué? Ainda non sei como me teño en pé. Será que Petróleo che mandou horas extras de máis? Te pagas ben, home, non hai fallo. É culpa miña, Melgacho, é culpa miña. Teño un problema xenético, un problema de familia. Mira, a canseira non é un problema de familia. A canseira é un problema dos anos. O problema é que non sei dicir que non. Entendes? Por exemplo, meu tío avó gañou unha chea de medallas na guerra porque sempre que pedían un voluntario para unha misión suicida, ia a él. E a mí tamén me chega, eh? Árbitro de fútbol por vocación, sen saber dicir que non, imagina. Sabes? Como foi que che enredaron nesto? Foi por estar no medio. Onte viñeronme todos contar as súas historias, así que hoxe tócame a min. Todo comezou cando... Lizardo. A ver. Pensemos. Temos que ir practicando o de dicir que non. Sí. A ver, unha proba. Cóntame, que foi o que che pasou? Sí. Foi cando Rosa me chamou... Non. Este home non ten remedio. No, foi Taracid... No, Taracid... Carlos chamou al... No. Manolo... De ti... No Caribe, no Caribe. Foi no Caribe. No Caribe. No Caribe? Sí, sí. Entón tamén haberá piratas. E momias. Momias. E faraonas. Sí. Hai 3 días, cando Viriato e María gozaban dos últimos momentos da súa lúa de mel... A ver. Mira, levamos 24 horas casados e aínda non discutimos nadiña. Si la vieras
Era mellor quedarme no restaurante do hotel, eh? Sí, muller, te atravesar o mundo para comer no hotel o mesmo que podes comer en calquera hotel de calquera sitio. Prueba isto. Non quero. Vas chamar outra vez. Posto faxe de vai. Sabe, pero só para desexarlle boas noites. ¿Sí? Hola, corazón, ¿qué tal? Igual que hai 3 horas. Si, estou soa. Pois agora ia facer desear. Non, precociñados non. Unha cuxa de pavo. Seime cuidar, mamá. Tens razón, pero é que as nais ás veces temos que poñer repugnante. Non tes por que preocuparte. Moi ben, cariño. Sinto ser tan pesada. Moitos bicos, vale? Iria xa non é unha nena. Segura que non queres probar? Non quero cousas raras. Pero que lle pasou? Justo o pavo a sidra. Menos mal que merquei unha lasaña. E parecíame parviña. Ois, e ti que facen todo eso? Ui, xa aparecerei no conto. Pero os que saen agora son Talacido e Concha. O día seguinte, alá en... con as rochas estas que están preto do camiño de festa. As no jallás. Esa. Vou percebe. Pero ainda están veda, eh? Por eso non hai ninguén. A non ser que sexas un furtivo. Que preciosos. Estes colocos eu a lo menos a 30 euros. No, que teño eu a quen colocarlos por 1000 pesos. Paco, 30 euros son o mesmo que a 1000 pesos. Seguro. Seguro. Segurísimo. Concha ten razón. Paco. Francisco. Paco é só para Concha e para Carlos. Ay, que original. Hola, Conchiña. Muy original. Eso que hai aí. É isto que penso que é eso que hai aquí. É isto. De que fala? Son percebes, bonitos, Bonitismos, ben os vexo, grandes e gordos que vos percebes colleches, carallo. Pero que non me gusta tanto que me estades facendo a min. A min, que son vos, amigo. E vos, veciño, que vos quero como se... fora dos meus irmáns, carallo. E que posísime colocados a mí, Na que te colocas ti? Colocaraste ti? Francisquiño? Apañándome nos percebes fora do horario, esta mil veces. Apañando máis da conta. Que iso que me pongan dos nervios. Que vou facer eu agora? Podes marchar, Eso. Marchar non. Teño que multarche, a mí non me apetece nada, pero eu traballo, teño que multarche, caralho. Pero... Non hai, pero non me fajades máis difícil pola nai que vos pariu, Tampouco é para poñerse así, Manolo? Eu creo que... non sei. Eso pensase antes, agora. Pensad en apañar todos os percebes e imos dereitiños ao xulgado. Imos dereitiños ao non será a cousa para tanto. Para tanto. Veña, pois, unha multiña... Unha multiña como sempre xa está. Pero, Arreando. Somos veciños, como nos faces? Ya te miña, Arreando. Que me poñedes os nervios, carallo.
Este Manolo de Parvo, chejalle ben o que ten, ó. E agora é cando entra o terceiro personaxe. Ti, Aita non. Carlos. o xuiz. Sí. Raro. Cando hai algún problema, nunca anda este home polo medio. Mentres Manolo levaba detidos a Taracido e a Concha, no bar, Que? Vais acabando a boa vida, A verdade é que sí. A boa vida. A boa vida que vos pegades vos a conta dos vosos pais. Pero mira que conservador se nos está volvendo. Como a don Manuel Eló. A saber o que facías ti da súa idade. Eu, os anos destas ovellas, xa cargara eu, Carliños, mínimo 25.000 camións. Ala patenas. Marcha que non hai con quen falar. Mindiña, teño moito que mirar eu por este país. Vémonos. E le dixoche unha cousa, xa limparás ben todiño con amoníaco antes de que chegue a tua nai, Non fai falta. Elo. Eu son moi responsable. Lady Laura, hoxe non se traballa, É que iría pediume que fose con ela a mercar unha cámara de fotos. Ai, vai, por mí non hai problema, Xa sabes canto tardo eu en comprar unha cámara de fotos, non? Menos de 5 minutos. Gracias. A ti, filliña, a ti. Imos. A que hora ves hoxe? A 7. Esperen que acabe todo isto, Co ben que se está na casa, son maiores. Ah, pero xa verás como dentro duns anos o que non quererás é estar só na casa. Non estou só, que estou con Iria. Ten razón, Carlos. Que pena que só queden 3 días. Fai unha festa de despedida. Unha festa. Sí. Na universidade eu compartía piso con outros compañeiros e cando chegaba o final de curso sempre facíamos unha festa de despedida. Non sei, non vou ver a Iria ata 7. Mellor fai unha festa sorpresa. E se lle parece mal? Que lle vai parecer mal, Mira, eu tamén lle fixeron unha vez unha festa sorpresa a unha moza que tiña na facultade. E que tal? É que rompimos xusto antes da festa, pero ela pasou moi ben, Si, pasou uno de medo. Eu non, pero ela sí. Pero era moi boa idea, sí. Non sei, Si, home, si, anima. Oi, sí. Veña, fame caso. Veña. Esta vez non é cousa de broma. Eso! Non me veras? Ai, eso. Nós non tomamos as multas a broma, Miña nai, estos son moitos cartos. Ouros ou pesetas? Moitos días de traballo perdidos, é o que é. A verdade é que o tes ben merecido. Mira, unha cousa é coller medio quilo de máis ou ir un día antes de que levanten a veda, pero o teu... O teu? Mira, non me fagas burla. É que así concéntrome mellor. Taracido, non te pases. Eso, por pasarte, mira agora como estás. Como estás, como estás? Estou que necesito os cartos. É que con tanto que gastamos por aí fora, o roubo... E as facturas que nos deixou Louque. Mira, eu sinto moitísimo, pero tendes que traballar en cousas legais, senón despois é peor. Moito peor. Esta data. Esa data é o límite que tedes para pagar a multa. Son 15 días. E se non pagamos? Pois outra máis para a colección. A túa colección de multas pendentes sí que che vai pasar factura. Se non pagades nos 15 días, retirarás xa a licencia. E se cadra a ti tamén, Concha, estabas con el. Pero non podemos perder a licencia. E son moitos cartos. Xa ves, Concha, botanos nas mans do delito. Eu só vexo un xeito de facer estes cartos en tan pouco tempo, Pois a ver como, porque se non che quita ollo, ten riba os últimos días. A cámara é moi chula. Merquei unha parecida hai pouco e sacas fotos moi ben. Incluso Fito sae guapo. Tes carrete xa? Non necesita. É digital. As fotos podense ver na tele. Xa teño ganas de estrear. Estás ti moi posta en estreas últimamente, non? Por que o dis? Muller, Lois e máis ti... Lois e eu ainda non estreamos nada. A casa para os dous pareceche pouca novidade. O único polo mal cociñeiro que Lois, pero polo resto... É igual que antes de estar saindo. Pois que non diría, porque Lois foi sempre tan... Moi falador, pero despois é moi formaliño. Moito falar, pero despois ponse a tremer. Ti moi traste tampouco és. Sí, xa, pero ás veces botas algo de menos a emoción, o perigo... Non tentelo de Moiria. Lembre iso de que ás veces botanse máis vaguas polos desexos cumpridos que polos que quedan por cumprir. De que desexos estás falando? E non te podes facer nada.
Non, muller, non. O xefe foi moi explícito. Teño que vexar a Tarasido moi de cerca, un pouco máis metelle ali fusiños. Te convierto en su sombra, me di. Por moi bonito. Xa teño os días collidos no súper. Pois non sabes canto sinto. E creo que un pouco foi pola miña culpa. Pola túa culpa? É que o tenente quería lle meter unha multa tan grande ao pobre de Tarasido que lle dixen que non era boa idea pasarse tanto. Ese fai que apague. Iso dixo el. E ademais, a rede de Deus, que lle quería dar un escarmentón furtivo para que os demás collesen medo, non me... Boa idea. Home, o mesmo pensou o tenente. E agora fódome. E fago vigilancia intensiva. Pois estiveche moi áxil. Pero podes trajarnos nas vacacións. Eu sinto moito, Roliña. Deus, que as ganas que tiña eu de coñecer esa casa de turismo rural en Arbo. Pero que casa de turismo rural, Manolo? Xa é unha casa cuartel. Pero tan preciosa. A carón do río ali, todo verde. Xa iremos outra vez. Trae paraguas, anda, que teño que ir traballar. Manolo e Tarasido. Vaya unha parella. Ese sí que dan problemas. E Iria. Que pinta Iria e Lois en todo isto? Esa noite, Lois foi á casa de Iria, como viña facendo desde que marcharan María Viriato. O caso é que Iria estaba moi ilusionada co da cámara de fotos. E que teñen de especial as cámaras digitais? Pois que non foi falta revelar as fotos para velas. Pódese ver desde a cámara, desde a tele ou desde a pantalla do ordenador. E tens que ler todo isto? Non. A miña nai ten unha igual e xa sei manexala. E para que queredes dúas cámaras iguais? Non son iguais. Unha dela e outra miña. Quen será? Non sei. Boas noites. E ti? Nada, unha visita. Ah, pasa. Toma. Vou levar isto con Sí. Non lle dixeches nada? Non atopei un bom momento aínda. Pois a ver como faz, está piques de chegar todo o mundo. Que? Aínda non atopache no momento? No, pero creo que xa se dou de conta, De que me teño que dar de conta? De que te preparamos unha festa. Que sorpresa. E que era unha festa sorpresa. Non me gusta que dispoñas da casa sen consultarme. Pero gústame que me des unha sorpresa. En serio? Sí. Anda que prefería algo máis clásico, pero ti cuida de que non rompan nada. Que? Imos facer unhas fotos? Veña. Como funciona isto? Mira. Veña, todos a beber. Ainda non vexo que ten que ver unha cousa con outra. Home, mergacho, co tempo que botas aquí traballando coas nasas non sei como non tes máis paciencia. Mos, paciencia, teño toda a que hai que ter, que non teño tempo. Mira o que me queda por aí. Pois veña, abreviando. O día seguinte, Tarasido paseaba pola praza preocupado polos seus problemas e por Manolo, que lle andaba detrás como unha lapa. Así non hai maneira, Manolo? Non hai maneira de que? De facer outra das túas? De respirar! De respirar? Vise ese cho aire, A ver se nos tranquilizamos,
Ti fai o que teñes que facer, esquecete de min. Eu vou ser discreto agora, así como me volvas as andadas, apareço. Merda! Para ti! Teño unha idea. Como lle gusta facer o parvo a este home? Que vergonza, con esa roupa. Ai, muller, con esa roupa ainda fai que a xente se ría e eu pase ben. Pior é esta conchiña. A xente escápame e fai mandar atrás dos meus veciños, carallo. E con ese parche. A momia do pirata, como di el, é todo polo danés aquel. Un gran danés. Ten un primo de Cormarenga precioso, grande gordo, miña filla, que eu ten. Danés si é grande tamén, pero humano, de Copenhague. Paco coñeceu en Benidorm. Ele e mai la muller percorreron toda Europa e cos cartos que sacaban facendo a estatua esa. Non me dijas, e tamén facían de momia. Non, facían da Dan e Eva. Coa folliña aquí só. Que sesi. Pero era Benidorm. Para Galicia é mellor de momia, máis abrigado. Mais é. Que, Paco, dame tus cartos o chollo este. Xénteno. Toma. Eitas. É Francisco, non Paco. Moi ben, señor Francisco. Dá cartos isto. Ui, que leria. Ainda non se vai poder falar contigo, Depende. Depende. Pero de que carallo dependo? Me arruinar, a ver, que? Da cantidade de conversa que me queiran dar os tipos como a ti. Anda, que vos den a todos xa. Agora xa podes estar tranquilo e deixar a Paco en paz, non? Sí. Non, que teño que seguir vixando os humor desde arriba. E logo que vai pasar? Que vai pasar? Feito unhas centellas percebes en canto marche. Que va, Manolo, como vai facer eso? Fai eso é moito máis. Non. Sí, ele é así, non ten culpa, pero a mí se pasa algo malo, afusílanme. Teño unha vida moi dura con Non a fusilan, non, Manoliño, tranquilo, non a fusilan, non. Tranquila, morrió cajando. Hecho temente, miña filla. Estivo ben a festa, verdade? Sí, pasei non moi ben. Pero agora toca pasalo mal. Temos que quedar estes 2 últimos días limpando, Sí? Hola, mamá. Non, todo moi ben. Cando? É eso? Marisco no Caribe? Si, a quen se lle ocorre. Vale. Ata logo. Pasou algo? Miña nai é Viriato. Pero pasoulles algo? A non sei que nos vai pasar algo. Xa está no aeroporto de Madrid. Mi Maira, pero non viñan pasado mañán? Sí, pero Viriato colleu unha intoxicación de marisco. Marisco no Caribe, a quen se lle ocorre, Agora xa está mellor, pero nós sí que temos un problema, A ver, entendo o asunto de Manolo e a momia. E tamén vexo que Iria se metiu nunha boa por culpa do seu mozo. O que non sei é o que ten que ver unha cousa coa outra, e moito menos o que faz ti no medio. Pensamos que as nosas vidas son illas separadas, pero nunca sabes cando os teus problemas van tropezar cos dos demais. Mira, Lizardo, deixateme de filosofías e conta que pasou con Iria e Lois. As baldosas están feitas unha merda. Bueno, a cociña en xeral. Hai manchas de cervexas, de azucre. E o cerquiño dos vasos. Viriato odia eso. Mima, tenemos que repoñer as bebidas. Mira, non deixaron nin jota. O coña favorito de Viriato. Mima.
carísimo. E ademais comprar na Coruña Se tal merco máis barato, repoñémolo, non? non hai remedio. Iria, non hai que renderse, Pois vai o Claudio a ver que podes marcar para todo isto. Vale, veño enseguida, Chao. Me gusta más el milico, ¿eh? La momia parece de cartón. Eso non vale! O que, oh? Estás me facendo a competencia 20! Que competencia che vou facer, oh? Son para ti, anda, toma. Mas que non che pode facer competencia que eu son che funcionario. Segundo a lei esa, como se chama a lei esa de... Como se chama a lei esa de... Incompetencia non, incompatibilidades. Non podo ter dous traballos no mesmo día, en horario laboral. É a regla, andamos de reglas todo o día, entendes? E a lei está para cumprila, Tarasido. Xa te dixen 1000 veces. Pois é unha pena, porque podías facer ti de momia. Sí. Sí. Marcho, vou ao petróleo. Quedei con Concha para almorzar. Sí. Onde vas ti? Contigo. Non che podo perder de vista nin un segundo, Tarasido. Son char desde arriba. De Deus? Un pouco máis para baixo do tenente, carallo. Meu cara. Que, Lois? Gustoulle a festa, Iria? Que foi boa idea, eh? Sí, foi boa idea, pero a casa quedou feita un Cristo. E María Viriato chegan hoxe. E iso? Nada, Viriato que colleu 28 ocasión de marisco. Un galego comendo marisco no Caribe. Sí, un jalejo que vai chegar a casa dentro dunhas horas. Que lle vai caer a Iria, a pobre non ten culpa de nada. Canto é? 23 euros. Pois penso que non me chega, Pois penso que non vas poder levar todo. Deixa, cóbrame a min, Lori. Como queiras. Moitas gracias, xa te espajarei. Non. Todo iso é culpa miña. Veña, imos buscar a Rosa, que entre os 4 seguro que rematamos no mundo. Mira, Concha, a ver se lle renova o vestiario ao teu esposo, que xa é primavera. Non estamos para gastos, Belinda, que non sei se nos vai a dar isto aínda para pagar a multa. Se ti me axudases. Eu son moi toupa, Paco, para esas cousas. Que va, meu cara ver. Mira, Pilar, a da lonxa ten un disfrace e deixamo para ti. Ademais, fai xogo co meu, é o de Cleopatra. Cleopatra. Ese. Pilar, esa con tal de verme facer o ridículo é capaz de deixarme ata os dentes. Que, por certo, son de mentira. Ai. Pero se nos axuda a pagar a multa, veña. E non ides comer, nin pagar facturas, nin facer outra cousa que non sexa forrar para a multa. Pois, Suso tamén ten razón, Se puidese coller a miña ferrada e ir aos presebes xa estaba. Pero mentres andes lagarto por aí. Carallo, amiguinho, deben che querer ben cando che poñen escolta, O que me queren é estragar a vida. A ver, Cacoña, contame a mí, como foi o conto? Porque a xente di que esbaraches, entendes? E tamén a xente que di que Concha anda a golpes contigo. O último, eu penso que é o último. Ela. Non vos metades con el, que xa temos abondo. E teño outra pregunta, meu home. A ver, o veterinario que che fixo isto, que? Colleu as vendas dun contenedor, lo? Non había, nas había limpas? Porque miña nai, todo cheo de merda, non se che recoñece? Parece ser que sí. Mira, que non se me recoñece. Como que? O viño é a tapa que te espaje... María Santísima. Moi ben. Ahora sí, ven aquí. Ven ti aquí, que é o mesmo camiño. Teño unha idea que me ajuda. Se non pareces ti, non che recoñece. E se non che recoñece, vaya, que estás prácticamente desaparecido. Así que estou pensando eu. Ben, pois aquí temos traballo para algo máis que un par de oriñas, Se cadra calculei un poquinho mal, Xa. Un par de días, porque Viriato sempre ten a casa como un escaparate. Xa, pois agora parece o escaparate do rastro. Carlos, ti é lo menos indicado para facer bromiñas, Así que... Sinto. A culpa foi toda miña. É miña por facerlle caso. Foi miña,
Por non botar a costar todos fora cando estaba a tempo. Agora non solucionamos nada buscando culpables. Eso, ademais aquí hai traballo a mancheas. Que vas facer? Chamar os expertos. Ainda non sei o que ten que ver o conto de Tarasido co dos rapaces. E moito menos o que pintas ti nesto. Ui, para o primeiro ainda vas ter que agardar un alanguiño. Pero eu, dentro de nada, xa entro na historia. Cercos na madeira, manchas de graxa, de azúcar, de café, de bebida... Fixeches un bo traballo, Aquí hai de todo. Teño visto cousas peores, pero Viriato seguro que non. Con tanta porquería, seguro que hai fauna e todo. Canto tempo temos? Miña nai estará chegando ao aeroporto de Santiago. Teremos un par de horas. Necesitaríamos máis tempo. Deixa de estar. Fixen a festa, falarei con Viriato. Vame matar igual. Non, non. A culpa foi miña, así que vou non solucionar. A quen vas chamar? A Sabela. A Sabela. Non sabe nin coller un trapo na man. Non creo que sexa de moita axuda. Ela non, o seu coche. E pa que querer o seu coche? Para gañar tempo. Hola, Sabela. Son Carlos. Mira, que teño unha emerxencia, necesitaba o teu coche. Non lle vai deixar. É moi rariña para as súas cousas. Pois, que queres que che diga? É un asunto de vida ou morte. Se lle pinta así, se cadra. Vale, gracias. Agora mesmo vou por ele, Vale, chao. Mira, chama a ti a María e dilles que vou buscalos ao aeroporto, vale? E non sería mellor que os chamases ti? Non, porque poderían dicir que non, que xa collen un taxi. E así, polo menos, todo de camiño teñen que esperar. Intentarei gañar a maior cantidad de tempo posible. E como vas facer? Pois, non sei, improvisarei. Ai, falta moito. Sí, porque nos levou 2 horas a ir de Santiago, xa me dirás. É que a estrada está perigosísima, Carlos, importaría che ir a máis de 30, por favor? Ui, se o coche fose meu... Pero é que é de Sabela, ela é moi rariña. Quero devolverllos en a máis mínima rabuñadura. Ai, xa chegamos. Tranquilo, que desta non vas. Pois non sei que che diga, que hai intoxicacións moi graves. Carlos, por favor! Coa motociclista. Non te preocupes, que a ti xa te fixeron lavado de estómago e non pasa nada. Estómago. Escuita, dixo o médico que se non tiñas mareos nin sufrías alucinacións non pasaba nada, vale? E xa chegamos. Non. Non. Claro que as dúas historias teñen moito que ver, Por onde íamos? O coche. Ah, sí, o coche. Pois mentres o coche se achegaba paseniño a Porto Zas, Taracido, entraronlle ganas de mexar e foi ao bar. Raro. Mira, papi, a momia e a sombra da momia. Non había unha película que se chamaba así? Non, era unha de risa, pero a min prestaba máis a outra... A parada dos monstros. Na biches, outro día botaron-na en Silo de Barrio. Está aquí nin diola. Járdame isto. Que? Non podo ir tranquilo, cajadoiro? Son ordes de arriba, xa sabes. Home, se me prometes que aí dentro non hai percebes. Asegúroche que aquí dentro daqui uns minutos non vai haber quen pare. Se tirara da cadea un día. Petróleo, ponme unha tónica ou algo que leve gas a ver se me levan pa moral que leve un día hoxe. Liña, que? Non haberá unha tónica lopa ao práctico de Tutankamón? Que? Petróleo, ti tan cabrón como sempre. Xa me chega con aturar os bromos no cuartel, entendes? Aturando a momia esta todo o día. Lo mellor é aturar un home invisible, non? Mira, a pataración non é nada fácil tampouco, porque é un home moi inquedo. É que a mí non se me ocorre nada máis aburrido que facer de estatua. Estar todo o día mirando para un tipo que fai de estatua, por exemplo. Ai, xa chegamos. Non, home, non, que este paso habemos de parar nun hotel a dormir. Non, quero ir a casa, estou moi enfermo. Enfermo parece que está Carlos. Xa paramos 6 veces? Ai... A ver, Carlos, home, por favor. Ai... É
que tomo moitos líquidos, sabes? Porque é moi san, moi bo para limpar o estómago e... Ai! todo iso. Estómago non. Pero, por favor, home, ten máis cuidado co que dis. Terino, sí. A ver, que é para hoxe? Sí. Te amo. Toma aí, toma aí. Ai. Arranca dunha vez, ó. Mira que tarda en sair este home, Debe andar de furricón o moi cabrón. Home, Manolo, ti tes que razoar da maneira seguinte, é unha momia, che, é unha momia. As momias cagan pouco que comen pouco, non é? Entre que baixan o pantalón das vendas, entre que suben os pantalones... E o mellor foi algo de merda á venda tamén, pode ser, non? Cala, anda, cala. Aí o tes? Sí. Ata logo. Ata logo. Marcharon. Que fasti aquí? Pero mira, quen era o que? Quen era? Era Suso, vai levar un quiñón do que eu saque. Saio polo almacén, Si pregunta alguén, non me vistes, vale? A mí non me metas en líos, Mira unha capiña de tortilla. Non leves nada. Ai. Polo momento, parece que a cousa lle andaba para diante a Taracido e a Iria. Polo momento. Taracido saiu pola parte de atrás do bar e foi a fume de carozo cara ao cantís. Tes que botarlle máis gracia, meu filliño. Mira, home, mira, máis gracia o asunto. Non me movo la cadeira, Non me movo la cadeira. Algo así, por exemplo. Non ves, ata a tua muller lle fai máis gracia, carallo. A ver, así non, que parece que levas un julajo deses, jo. Algo así. Podes falar ou non, que esa cousa tú, algo así. Cájame de. Un xesto moi pouco, Hai que renegociar. A ver, móvete. Onde poño isto, Iria? Deixa que xa o gardo eu. Pitusa, esta mancha non sae, A ver, chocolate. Dalle con un chisquiño de acetona. Pero freja de fora para dentro e despois usa alcohol. E parte de cervexa que lle boto? Alcohol, rebaixado con auga. E despois usa papel secante que o hai aí. E to alcohol estamos botando. Ainda vai arder a casa. Pois é unha posibilidade. O qué? Teño visto moitas veces no xulgado. O lume é o mellor que hai para borrar as probas dun delito. E se non damos rematado a tempo... A ti non che estarán afectando os vapores? Era broma. Ai, xa, Como fajo para sacar este chicle,
Endurece o primeiro con xeo. E despois sácalo con cuidadiño. E ao que che quede, acetona. Non fregues que esa mancha xa estaba e non sai. Iso é o que pensa Viriato, que non sai. Sí? Hola, é Carlos. Pregunta que como vai a cousa. Como vai a cousa? Moi ben, Iria, moi ben. Sí, María tomou o control. Chegaremos en 15 minutos. Sí, que alegría, verdade? Moi ben. Veña, ata logo. Chao, chao. Ois, María, non iremos demasiado rápido, Non vai a ser que lle sente mal a Viriato tanta curva, non? Si te dalle ideas. As curvas son as mesmas rápido que a modo. Polo menos non morremos de aburrimento. Non, de aburrimento non. Xa chegamos. Non! Así non, meu santiño, así non, meu santiño, así non, meu santiño, así non, así non. Pero que che pasa, Tarasido? Que tiñas máis gracia pola mañán? A ver, móvete, non me mova a cadeira, pero que carallo che pasa? Que perdeche gracia hasta parece que adelgasaches. Eu xo sei que a fame negra, carallo. Tes para comer na casa, el ojo. El ojo. Pero non era o parche no outro ollo. Pero... Xuxo! Agora sí que lle virou o vento a Tarasido e a rapaza. Ajá. Ti nunca viches eso de que un cravo saca outro cravo? É lo que dixo eu sempre. Pois eso, que ás veces os problemas duns poden ser a solución para outros. Xuxo! Cangrexo, onde carallo vai Tarasido? Me cago na cona! Xa sei onde vai o castrón ese, pero como me fuiras a facer isto a mí? Co que che quero, Conchiña, como me fuiras? Quero gallo para desbolsas, Conchiña, me cago. Manolo, está todo perdido. Agora vai coller a Tarasido, que vamos a Andas con facer? formicadas, veña, teño aí a moto, vamos. Vamos. Vamos buscar a Tarasido. Ai, xa chegamos. Pero non ves que estamos en Porto Sás? Sí. Estou moi mareado, é moi grave, non? Iso é pola tua muller que conduce como unha tola. Podedes deixalo. Xa non nos vai dar tempo. Sinto, Iria. Foi un bo intento, pero necesitaríamos 3 horas máis. Se queres, falo con María. Non, deixa. Non quero que se torçan máis as cousas. Pitusa, case mellor que o deixas, non? Ai, pois sinto ben. O meu coa sucidade é unha cuestión moral. Estou moi mareado, Non é lo único. Xa verás como agora te metes na cama e te pos mellor. Carlos, ti non viches pasar unha momia e unha faraona nunha moto? Sí, Evita Perón e Lola Flores. Viriato, estás ben? Ai, as visións, vou morrer. Carlos, mira, vas ti subindo eso. Vou levar a urxencias, Veña, sube. Vale, non te preocupes, María. Arriba. Gracias, Carlos. Es un saco. Son eles. Que pasou? Pois non estou seguro, pero penso que ocorreu un milagre. O que? Pois non sei, pero o caso que estaba sacando eu as maletas e Viriato comezou a sentirse mal e a ver visións e María levouno para urxencias. Pero está moi enfermo. Eu que sei. Veu todo o camiño queixándose e un xa non sabe se está ben ou se está mal, de verdade. É tan hipocondríaco.
Home, fumou en boquilla e deixou-no. Non, eu penso que foi o mareo, é que María conduce fatal. Pois agora temos máis tempo, non? E canto máis, Carlos? Por lo menos unha hora. Unha hora. Veña, pois aproveitemos o tempo que temos. Veña! Colles, por aí. Lois e Iria, baixad o lixo. E ide buscar máis bolsas. Azulexos, mancha de... indeterminada. Cipilliño húmido con sal. Ben. Barro. Xema de ovo e despois auga quente. E se non dá, alcohol. Xa está o café. Non quero café, quero os pousos. Para unha mancha que hai aquí da sucre. Marchando, xa me encargo eu. Despois botas vinagre nun caldeiro con auga e limpa a tarima. E ti, non pensarías que ias pasar desapercibida, Dixéchesme que viñera a sear a casa de Viriato e mírame aquí de frejona. Limpar, dixen limpar, L-I-M-P-A-R. Es un trapalleiro de carallo. E tío en la cazaganda, dalle con forza, que non morde. A ver se dou nos dentes. Ti que faz aí collendo cousas do chan? Nada. Estou buscando a Concha e a Suso. Ti víchelos? Non, pero mirando aí non creo que os atopes. Que levas aí? Uns bocadillos, será por se tiñan fame, pero é que non os atopo por ningures. Xa. Mira, ti non verías as estatuas, non? Pois non, porque a verdade é que non veño moitas estatuas para se la compra ao súper. Xa. Eu tamén ando buscando a Manolo. Chamei nunha morea de veces ao móvil e non me colle. Cando a tope. Manolo. Seguro que están xuntos. Ese cara pasoulles algo, porque esto é o único que atopei deles. Pois eso espero. Porque como non lles pasará nada, ainda lle vou facer pasar eu. Vaime oír, Vaime oír. Ai, que lles pasaría? E ti non biches a Tarasido? Porque Manolo andaba vixiando. Así que onde ande un, andará o outro, dixo eu. Tarasido. Xa sei o que pasou. Ai, non lle saiu ben a xogada. Que xogada? Non andarán por aí botando a partida? Non están xogando as cartas. O mellor están xogando a policías e ladróns. Xa. Tarasido! Ai, Tarasido! Susto! Que faces desde aquí? Manolo descubriu a Suso, estáche buscando. Ajóchate. Veña, imos de. Teño a moto en baixo. No camiño da posa de Fosisacre. Estás mellor? Sí, necesitaba tomar un pouco aire, pero xa estou mellor. Xa te os irei buscar! Si, Só percebes? Son unha ponte entre dous mundos. Unha momia, Cleopatra e un home bala. Pero... Cleopatra... Iria, vai vou vir... levar ao hospital. Espera. Cleopatra vai vir por eles. Ian nunha moto. Iria, que te pasa? A ver, sube. Percebes? Ai. Podes. Pero que facedes aquí? Home, Manolo, onde andabas? Embotámosche moito de menos. Estivemos aquí toda a tardiña, verdade, Suso? Toda inteira. Veña, Manolo, toma algo con nós. Petro, ponlle un cacaoñá ou estás de servicio. Non quero nada, Por que me facedes tan difícil o meu traballiño? Por que, Por que? Petróleo pola nai que te pariu. Estiveron estas firmas aquí toda a... Logo teño eu cara de colaboracionista da Garda Civil. E ti, Belindiña, que dis por que alguén atendería o bar, dixo eu. Mira, houbo tanta xente entrando saindo que a verdade non sei quen quedou e quen non. Ainda que fose así vestido de momia. Pero que os turistas que veñen aquí todos son unhas momias. Ai, por que me facedes isto? Que cando saiban isto no cuartel o tenente vai me matar, carallo. Por que? Con esa cariña que tras, xa pareces morto. Acójame o home.
cousa non está para bromas, Concha. A cousa non está para bromas, Concha, porque vos podo deter por isto. Sí? A ver, que fixamos nós? Nada, non? Ves algún percebe por aquí? Ningún, Algún ainda vexo, me sons todos por certo. E non teño probas de momento, pero xa as terei, porque sei que o fixestes os tres. Xa vos casarei. Logo diredes que non vos sabéis. Dirédelo, pero que en ride último ri mellor, xa o sabedes. Gracias a todos. É o menos que podíamos facer, muller. Sí, e ademais ti non tiñas culpa de nada, Xa aprendín a lesión. Na miña casa van alucinar co que aprendín agora. E vou deixar o meu cuarto cunha patena. Necesitarías unha cuadrilla como a que se montou aquí hoxe. E sobre todo gracias a vos, De nada, bonita. Eu ata o pasei ben. E agora o toque mestre final, E que vas facer? Home, botar ambientador para que eu la ven. Pero, tiole, estou ali a Vitoria, a recente que da gloria. Pero este ambientador... Pero nada, home, botar ambientador é como a quen lle bota quecho a un centolo da ría. Eu estou con Pitusa. Ademais, se Viriato ven, eu li eso, vai sospeitar algo, seguro. Moi ben. Convencido. Un traballo de película, Que de que? Tes comechón ou? Pois raña. Vamos marchare. Pasa para aquí, non te me movas. Porque vos pensade que eu son parvo, pero que eu non son parvo, entendes? Que eu non son dos que tropeza dúas veces na mesma pedra, carallo. Agora teñemos ben vixiados, a ti é máis atarasido. Que? De película, Pois ali viñesmo sentido a todas horas. Boteite tan en falta. Eu a ti tamén. Ai... Os percebes non estaban en veda. Ai, nesta dimensión sí, pero na que vive Viriato últimamente creo que non. A ver, preguntamos ao enfermiño. Ei! Cuidaches moi ben da casiña, Iria. Moi ben. Tivo moi ben quen lle aprendera. Eu vou me deitar, Pois veña. Ala, a descansar, vale? Ai, mira. Mira. A alumna é ainda mellor que a mestra. Había aquí unha mancha e saiu toda. A que non daba? Sí. A ver, que vemos as fotos. Eso non é resposta. A ver, como é isto? Ai, non sei. Contigo non se pode contar? Aí. Aí? Sí. É o único que me sabes dicir. A ver. Ei, pero... Pero isto que é? Iria! Iria! Hola, Viriato. Veño buscar os percebes que tenéis. María! Ves como todo se mesturou ao final? Eu perdín todo o día. Primeiro limpando na casa de Viriato, logo facendo de momia. Todo por non saber dicir que non. E agora terás que recuperar as horas para o consello. Claro. E despois facer outra vez de momia. E Viriato, como lle gustou moito, como lle quedou a casa, pediume que lle axudara a limpar o garaxe. E ti que lle dixeches? A Viriato que lle vou dicir, home, que sí. Ai, Lixar, non me poderías botar unha man coas nosas? Sí. Tómala.